Dende a posta en marcha do Plan de Emprego Local hai un ano teñense incorporado ao mercado laboral 1.414 persoas na provincia da Coruña a través das 3 liñas de axudas a concellos, pemes e emprendedores. Que o Plan de Emprego Local son 3 liñas concretas. O primeiro é o PEL destinado a concellos, que son axudas para a contratación de persoal de forma directa polas corporacións locais nun entorno difícil para eles, dado que a normativa estatal restrinxe casi na súa totalidade a posibilidade de contratación de persoal laboral para a cobertura dos servizos básicos locais. Nese escenario, a Deputación da Coruña vai, como é súa obriga, en asistencia aos concellos e permiteu a contratación de 1.000 persoas neste primeiro ano de andanza do Plan de Emprego Local. Por outra parte, outra liña sería o Plan de Emprego destinado ás PEMES, a contratación de persoal de forma directa por parte das PEMES da provincia da Coruña. Sabedes que financiamos o 75% do coste do traballador durante un ano de contrato. E por outra parte, o Plan de Emprego destinado a emprendedores, donde a Deputación da Coruña axudou a un total de 195 novos emprendedores a pôr en marcha os seus negocios. De cara ao 2018, o Plan de Emprego estará dotado cun orzamento de 10 millóns de euros e incorporará importantes novidades, como unha liña específica de axudas para a contratación de persoal de informática de cara a axilizar a implantación da administración electrónica. As novedades basicamente se centran en PEL concellos. Incorporamos unha nova liña máis que se chama PEL Concello Digital, tendo en conta pois que a estructura administrativa está en plena revolución. É dicir, o portal electrónico das administracións locais, lóxicamente, xa chegou e, por tanto, a administración electrónica, que está propulsada por unha lei estatal, pero que despois cada administración leva os seus ritmos. No que respecta ás PEMES, nas que a Deputación subvencionaba o 75% das novas contratacións durante o primeiro ano, seguirá o a facer nun 50% durante o segundo. Tamén os emprendedores se verán beneficiados polas novidades do PEL 2018, posto que se elimina o requisito da idade entre 25 e 35 anos para optar ás axudas, aínda que as empresas non poderán ter máis de 5 anos de antigüidade. Incrementaránse tamén os fondos destinados ao cofinanciamento europeo. Por último, a Deputación seguirá a avanzar na creación dunha rede de espazos de traballo.